Chapela triunfa no inicio da Liga Galega de Traiñeiras nunha xornada complicada para os equipos da comarca. Urme foi quinta na Liga A, Puebla segunda na Liga B e Cabo sexta na feminina. O sábado regresou a Liga Galega de Traiñeiras coa disputa das bandeiras Concello de Redondela nas tres categorías e o espectáculo estivo servido. A xornada comezou coa Liga B, que se desenvolveu en dúas quendas e no inicio Cabana Ferrol xa deixaba claras as súas intencións firmando o mellor tempo. E na segunda, Puebla intentou igualalo, rematando o final no segundo posto ao avantaxar a Chapela B en 4 segundos. Logo foi a quenda da Liga Feminina que se dividiu en tres quendas. Chapela Bofco, vixentes campeoas, non fallaron e non deron opcións ás súas rivais. Tirán intentou acurtar distancias coas locais, sen éxito, finalizando no segundo lugar, e o podio completou no Mecos. Cabo da Cruz, no seu regreso a esta Liga Galega, firmou o sexto mellor tempo, mentres que Rianxo finalizou oitava. E na Liga A, o gran triunfador foi Chapela, que non deixou marxe para sorpresas rivais e completou o percorrido con 20 segundos de marxe co segundo, Tirán. San Bertolameu rematou no terceiro lugar e a mellor embarcación da comarca foi Urme, quinta. Cabo da Cruz non tivo o seu mellor día no mar e iniciou esta temporada 2025 pechando a clasificación. A temporada acaba de arrancar e Chapela golpeou co puño sobre a mesa para remarcar que vai a polos títulos. Os equipos do Barbanza teñen unha ampla marxe de manobra e todo pode pasar nesta campaña que se estenderá ata finais de agosto.